Eu son Daisy Cambeiro, traballo de técnico de desarrollo dende fai 3 anos e medio. Eu imparto un dos tallares máis bonitos, que é larpeiros, porque a verdade é que gustalles moito todo o que sea de manipular a comida, temos a facilidade de que explicamos, realizamos no Canva e despois catamos a nosa propia receita. Eu viña dun ámbito completamente diferente, que era de nenos. Entonces, cando empecé aquí, a verdade é que foi como un reto profesional que tuve na miña vida, porque eu antes relacionábame ca xente que ao mellor se acercaba a min, eu en ningún momento tomaba o primeiro paso. Nunca ir eu sola a un sitio, eso para min era imposible. Agora vou tranquilamente a salidas con chicos e paso de maravilla. É dicir que no ámbito personal sí que me enriqueceu moitísimo. Sobre todo, o agradecemento dos chicos. Ao final, son a túa familia, pouco a pouco convírtese na túa familia. Ao principio tes ese medo, ese aquel, despois ti coñécelos a eles e eles coñecenche a ti. Entón, dunha vez que ese vínculo xa estea creado, a facilidade de traballar é moitísimo mellor. Un simple caramelo, un simple gesto de cariño, un abrazo, todo eso é... Hasta que o vives día a día con eles, o sintes, eso non se pode explicar. Cando abres a porta de residencia e dis, viría Papá Noel, viría os Reyes Magos, e abres esa porta, a ilusión coa que o viven, nin os nenos a viven. Eso para min foi o punto máis especial. Todos os compañeros che van brindar un apoio, sobre todo os responsables, tamén che facilitan máis a túa entrada, vanche explicando pouco a pouco, vanche formando. Cando entras nunca estás solo, sempre estás de apoio con alguén de responsable onde che vai explicando as dinámicas en que consiste o centro. Tanto o centro como os usuarios, como os talleres que se levan, todos os traballos e tens que dar o seu tempo. Non é dun día por outro xa vas, non. A parte que está un centro moi grande, con moitos usuarios, con moitos tipos de discapacidade, que ao final son moi parecidos, pero ao mesmo tempo moi diferentes. Entón, pois sí que lle tens que dar ese tempo, sobre todo, como dixo, para coñecelos. Dunha vez que ti os coñezas e eles che coñezan a ti, o traballo xa tes moito máis fácil. Xa digo, é que eu crecín como nunca me imaginei que iba a crecer a nivel personal, e sobre todo tamén a nivel profesional. Entón, eu animaría a todo o mundo a vir, porque ao final aquí vas te formando e vas crecendo no teu día a día. Que eu estou encantada.